está como fecha tope 1160. Y padre. Todo es pergamino, es decir, piel dovella. Las pieles dovella, como sabemos, estas pieles dovella o de cabrito, arrancábase eso toda a parte de alá o do pelo, pulíase con pedra bóvez, e facíase os cuaterneones, es decir, un pergamino doblábase en oito partes, non? Se salen os cuadernillos, non? Salían. Entonces, no, se hace empezar pois, pouco depois co papel, pero todos os códices medievales están en pergamino. Cando o pergamino é moi finiño, que de terneriños ou de cabritos ou moi noviños, entonces chamase vitela, porque é unha piel finísima, casi como papel fino, non? Aquí tamén temos un breviario, un libro que está todo en vitela, que é fino como papel. Este pergamino xa ten outra consistencia. Eu prefiro telo xa encima dun cojín envolto nun paño noble, non? Isto chamase un códice. Os códices tratase sempre de libros escritos a man. En este caso está escrito en pergamino, piel de cabrito ou de ovella, tratada especialmente para estos casos, tratada con piedra pómez, arrancábase o pelo o que fose, o alá, e se preparaba así para escribir. Isto en todas as catedrales, en todos os monasterios, había o que se dicía un escritorio. Monxes ou calígrafos especializados en ir copiando todo isto. Os códices do século XIII, por exemplo, os códices das cantigas de Santa María, etc. Entón, xa hai moito máis adorno, moita máis imagen, etc. No século XII as cousas son sobrias. Este é as tintas que se emplean aquí, é a tinta negra, é unha tinta negra feita precisamente con, a veces hasta con ferro pulverizado, etc. E tal, é dicir, tratamentos, cada tinta o negro, o roxo e tamén para as letras iniciales o vermellón. Respecto ao contido, porque se chama Códice Calixtino. Chámase Códice Calixtino porque foi atribuído sempre ao Papa Calixto II. Era o Papa contemporáneo de Jelmire. Ademais, este Papa tiña unha gran relación con Santiago. Don Raimundo de Borgoña, o marido da reina Doña Urraca, era irmán deste Papa Calixto II. O fillo de Doña Urraca, Alfonso VII, que o coronou Jelmire na Catedral de Santiago, sendo un neno, era sobrinho carnal do Papa Calixto II. Este Papa, precisamente pola súa relación con Jelmire, e hasta tamén por esta relación familiar, pois foi gran favorecedor do tema de Santiago, foi o que levou a Santiago a dignidade arzobispal, é dicir, deu moitos privilegios, foi un gran protector da Catedral de Santiago. E claro, pois, este libro, na Edad Media, buscábase sempre un autor de prestigio. Hoxe, si se inventan o autor, enténdese como unha mentira. Entón, chamábase simplemente pseudonimia, é dicir, unha falsa autoría. Buscábase un autor de prestigio. Bueno, pois aquí precisamente a este libro, para darlle prestigio, inventouselle un autor. Inventouselle Calixto II. E precisamente aparece con unha bula inicial de Calixto II. Os documentos solemnes de papas chamanse bulas. E todos empezan, as bulas dos papas empezan, por exemplo, Benedictus, Servus Servorum Dei. Criaturas, esta letra C, que é unha miniatura inicial, e aparece o Papa enmarcado na letra C, que como vedes é como unha escultura románica, escribindo o libro. Neste libro, ou nesta crónica, dice que desde rapaz tuvo sempre gran interés por todo o tema de Santiago, e que se dedicou a recoller por todas partes todos os datos e todas as solucións que puderan servir, que tuveran relación co apóstol. E fruto deso ofrece este libro completo, este códice. O códice está descrito por libros. O se nosotros entendemos por libro o que é isto, non? A veces, neste momento, a isto chamase un volumen. As partes
do volumen chamase libro primero, libro segundo, libro tercero, como pasa en todas as obras clásicas. Non, por exemplo, na Ilíada, na Med, libro primero, na... É dicir, libros, entendes así, como partes dunha mesma obra. E aquí, esta obra está dividida en cinco partes. A primeira é a principal de todas. A primeira abarca todo isto. De modo que quero dicir que a segunda, a terceira e a cuarta venen sendo como apéndices. Daos cuenta que o libro primeiro son tres cuartas partes. O libro primeiro responde a unha necesidade. A pesar estaba feita a catedral, que comezou con Xelmire no ano, digo, con Diego Peláez, no ano 1035, comezou a construir a catedral. E cando estaba construída a catedral, é como, como se se construye un cinema. A ver, que películas se botan aí, ou un teatro, que obras se representan aquí. E aquí tamén cando se construye unha catedral, a ver, que facemos dentro, que se lee, que se canta, que se predica, que se reza, que se dice. É dicir, é unha necesidade litúrgica. Ademais, nese momento, hasta entonces, en España, habíamos tido un rito propio, unha forma especial de decir a misa, con oraciones propias, etc., etc., un rito propio que quedou suprimido despois no Concilio Vaticano, que quedou suprimido despois de Cisneros. Ese rito hispano solo se conserva na capilla mozárabe da Catedral de Toledo e agora esténdese algo máis tamén, non? Pero vamos, aquí, cando se suprimiu o rito hispano ou visigótico, houve que implantar o rito romano. Entón foi necesario compoñer novos textos, novas oracións, novas lecturas, etc., etc. Toda esta parte responde, por tanto, a unha necesidade litúrgica tan completa. Pódese decir que en toda a Edad Media ningún santo, ni siquiera San Pedro e San Pedro en Roma, tengan a cantidad de textos litúrgicos, oracións, antífonas, sermós, etc. Todo este conjunto que ten o apóstol Santiago non o ten en toda a Edad Media ningún santo, ni siquiera San Pedro e San Pablo en Roma. A cousa empeza pola I de Jacobus. Esta é a letra I. Vedes, I, Jacobus, non vedes? Parece Jesucristo, non? Sí. Isto quer dicir que entonces ainda non hai unha iconografía jacobea. Isto de representar a Santiago co bastón, como peregrino, ven despois. O representar a cabala, ven despois. Neste momento, no siglo XII, non hai todavía unha iconografía propia para Santiago. Está como todos os apóstoles, descalzo, con un libro, con sencilla túnica e manto. Parece Jesucristo. Cando é Jesucristo, distínguese no nimbo crucífero. Cando é Jesucristo, ten como os remates da cruz aquí, aquí e aquí. Se chaman, este é o nimbo, o aureola. Cando é Jesucristo, este nimbo ten nimbo crucífero, que ten remates da cruz, un, dous e tres. Depois, toda esta parte que é monótona, de sermós, de San Agustín, de unhos e outros, por exemplo, son interesantes as letras, pero ben vedes que ben se conserva o color e todo. Estos son dragós que toman a forma da letra que se quer obter. Non vedes aquí o dragón, a cabeza do dragón, sí, vomitando fuego, retórcese o dragón, este entrelazado, e forma unha letra D. Por exemplo, aquí unha A, tamén un dragón que se enrosca, como vedes aí a cabeza, bota, retórcese tamén por aí e sale unha letra C. Son todas estas letras iniciales que, polo visto, están influenciadas polas famosas miniaturas dos códices irlandeses que son anteriores. Pero despois, o máis importante é que a última parte, cando se son as partes da misa, do oficio divino, todo, todo está musicalizado. E música gregoriana, Música gregoriana son, aquí nesta música, son 4 líneas nada máis, non? Non é o pentagrama, son 5. Vamos a música, son o tetragrama. E aquí está, pois, toda esta parte de himnos, antífonas, etc. Todo para... Hai dúas festas de Santiago. A festa do 25 de julio, con todos 8 días despois celebrativos,
está aquí todo, con todos os elementos. E pois está a festa do inverno e a festa da traslación do 30 de diciembre, que tamén figura aquí. De modo que este todo o primeiro libro que enche esta necesidade litúrgica de dotar a Santiago de toda esta liturgia esplendorosa con tanto aumento de canto. Depois, outra necesidade era a necesidade da propaganda. Coas cantigas de Santa María, fixo unha selección dos distintos santuarios, fixo unha selección de milagros, puso os en verso, os icalicionos, e saíron as cantigas de Santa María, como unha son en Lepuí, outra son en Rocamador, outra en Lugo, de como Santa María, na súa igrexa de Santa María de Lugo, curou a unha muller tolleita dos pés e dos maus, de quen desmamou o leito do seu peito, non é maravilla de sanar tolleito. É dicir, é unha antoloxía ou recopilación de coleccións de milagros. Bueno, pois tamén Santiago tiña a súa colección de milagros, e aquí ofrécense 24 milagros, dice, para que se copie este libro e que estes milagros se lexan, que se lean en los refectorios, nos comedores, nos monasterios, nos albergues, de modo que de aquí sacáronse moitos copios, e moitas veces os peregrinos viñan xa porque habían oído estes milagros e viñan buscando algún especial favor. Son milagros que se refiren a toda clase de personas, catalás, castellanos, da Borgoña, de Italia, de Grecia, de todas partes. Quer decir que Santiago protexe a todos os que le invocan. Son milagros que suceden aquí, ou que suceden en Altamar, ou que suceden nas cárceles de Zaragoza. A idea de propaganda é ben clara. Santiago protexe a todos os que invocan, sexan de donde señan, estén de donde estén, tanto en terra como en mar. Son 12-22 narraciones que, xa digo, tuveron moito éxito en Europa e foron como o libro de propaganda. O sea, un primer libro, unha necesidade litúrgica, o segundo libro, unha necesidade propagandística. O tercer libro é o máis peliagudo de todos, porque Santiago é o único apóstol que ten narrado o seu martirio nas páginas da Biblia. De San Pedro e San Pablo temos a forte tradición de Roma e depois dos escritores posteriores, como Clemente Romano, etc. Pero é que de Santiago, no libro dos Feitos dos Apóstoles, na Biblia, se dice exactamente que cando o rei Herodes quixo acabar coa pequena comunidade cristiana de Xerusalén, meteu na cárcel a San Pedro e matou de gollar a Santiago. Agora, entonces, como é posible que, si consta expresamente que Santiago foi ejecutado en Jerusalén, poidamos decir aquí que temos o seu corpo? Non? Bueno, en primer lugar, podemos decirse de antemán que en Jerusalén, donde se señalan tantos lugares de sepulcros de Abraham, de Sara, de Jacob, etc., en Tierra Santa, en lo mismo Jerusalén, nunca hubo un lugar en Jerusalén que dixera este é o sepulcro de Santiago, cual chama moito a atención tamén. Entonces surge a leyenda da traslación, non? A leyenda da traslación que é que os discípulos de Santiago, cando souperon da ejecución, acolléndose á lei romana, sempre cando se os familiares ou os amigos podían pedir un corpo dun ajusticiado para darlle sepultura, que foi o que fixo José de Arimatea, Nicodemo co corpo de Cristo que lavaba na cruz, que pediron autorización para sepultalo con honor. Aquí, según a tradición, os discípulos de Santiago pediron o corpo, dirixéronse a Jope, embarcárono, bordearon a península ibérica, entraron pola ría de Padrón. Esta é a tradición, a leyenda da traslación, ou o mito da traslación. Pero ben sabedes que, sen filosofía, xa vos explicará que un mito non é o mismo que un embuste ou unha mentira. O mito é un dato mínimo, pero que se agranda e se hermosea coa leyenda, coa poética, búscanse despois elementos de tipo maravilloso ou tipo imposible. É dicir, que estas cousas que hoxe nos fan reír, na Edade Media
que non tiña as necesidades probativas que temos nosotros, non aceptaban unha narración escueta en dúas líneas, buscábanse o maravillosismo, os arropadamentos poéticos, que son precisamente estas narracións que nos ofrecen aquí, que xa foron moi estudiadas e siguen dando bastante de sí. De modo que unha necesidade de explicar por que está aquí o Porto de Santiago. Despois aquí ven un libro que verdadeiramente é unha novela histórica. Menéndez Pelayo, cando fala dos orígenes da novela, esa é unha das obras máis, creo, máis perdurables de Menéndez Pelayo, pois entre os precedentes da literatura caballeresca fixa o libro de Turpín. Este libro era un libro legendario, tanto es así que cando estuvo aquí o historiador Ambrosio de Molares en tempo de Felipe II, ao estudiar isto, dixo usted, un libro, unha parte completamente fabulosa que non merece estar aquí. Entón, arrancouse de aquí en cuadernosa parte, pero no ano 1197 restaurou o códice e volveu ao seu sitio, volveu a ser o libro cuarto. E o libro cuarto é o seguinte, acercadevos aí. O apóstol Santiago, Carlomagno, cando xa estaba retirado en Aquisgrán, cando está de noite na cama, aparece de Carlomagno, e mostra allí no cero o camiño de estrelas que o conducirán ao seu sepulcro. En vista disso, como se fora unha secuencia cinematográfica, xa Carlomagno, vestido de cruzado, coa caballería e coa infantería, parten de Aquisgrán, camiño a Isabel, de Aquisgrán, camiño de Compostela. E aquí Don Turpín, que é o arzobispo de Ren, o capellán e coronista de Carlomagno, comeza a escribir a historia de Carlomagno. Aquí está a leyenda e que o apóstol, que o sepulcro de Santiago permanecía aquí desconocido de Europa, e o apóstol Santiago se lle aparece a Carlomagno e dice: quiero que siguiendo o camino de estrellas vayas a mi sepulcro, mi basílica, etc. Entonces ven Carlomagno, pasa por Roncesvalles e prácticamente xa pon isto en comunicación con toda Europa e prácticamente o punto de partida de todas as peregrinaciones europeas hasta Santiago. Isto é todo un libro fabuloso, porque o sepulcro, Carlomagno morre no ano 814, o sepulcro de Santiago seguramente foi descoberto no 830, non? Ahora, eso sí, iso quer dicir que nese momento, na edad, no século XII, non se entendía a Carlomagno como padre de Europa e do Imperio do Occidente, se relacionara con Santiago, e así surxe a leyenda. Estas miniaturas que aquí vemos están reproducidas todas en planchas de plata repuxada na urna que contén o resto de Carlomagno en Aquisgrán. Son precisamente estas. Temo que temos o libro cuarto. Por tanto, este libro cuarto explica como toda Europa tuvo conocimiento disto e como empezaron as peregrinaciones. E o libro quinto dícese que é a primeira guía turística de Europa. Propiamente, entonces non se falaba do turismo, a guía da peregrinación. Os camiños que conducen a Santiago, as ciudades que se encontran ao largo destos camiños, os corpos santos que encontran, porque Santiago non entra en competencia. Ao contrario, potencia todo iso. Por exemplo, ao peregrino dícese cando está en por exemplo, en Toulouse, en Tours, debe visitar aquí o cuerpo de San Martín, que está, e descríbese por... Cando está en Poitiers, aquí debe visitar o sepulcro de San Hilario, tal. Cando está por exemplo, en Toulouse, aquí debe... Desde el sepulcro de San España, avisa para que visite Santo Domingo da Calzada, despois para que en Sagún visite os santos, como se chama, primitivo, en León, sobre todo, que visite o sepulcro de San Isidoro e San Santiago. O último capítulo é a descripción da cidade de Santiago, a descripción da catedral de Santiago, punto por punto. De modo que, por exemplo, a fachada de Platerías está descrita, según a vemos hoxe, así está descrita. En cambio, aquí non está descrito o Pórtico de la Gloria, é unha pena. Pero claro, se explica. O Pórtico de la Gloria
é do ano 1188. Este libro xa estaba aquí no ano 1160. De modo que este libro xa estaba aquí antes de que empezara a construirse o Pórtico da Gloria. E despois, desde o punto de vista cultural, as últimas páginas. As últimas páginas, o autor copia Novos Milagros de Santiago, pero, sobre todo, ofrece os cantos aqueles que están en a voz antes, varios deles, ofrece-os aquí a dúas e tres voces. E por iso na historia da música se dice que o conjunto polifónico máis antigo da historia da música son estas páginas do Códice Celestino, o cual mirade a importancia que isto supón se se miran culturalmente. Pensar que no siglo XII e no siglo XI se levanta esta basílica aquí, cando apenas había medios de comunicación, que surge aquí a cumbre do románico, neste extremo da terra, que surge un pórtico da gloria, e poder decir que xa entonces, neste extremo da terra, nesta catedral, había un curso, un culto tan esplendoroso que hasta se cantaba a dúas e tres voces na catedral. Este, diríamos, este exponente musical de cultura, pois ten unha gran importancia, non? De modo que xa vedes os cinco libros, unha falsa carta, diríamos, de Papa Calixto, presentándose como autor de todo isto, un primeiro libro que enche todas as necesidades litúrgicas, un segundo libro de propaganda, a base de narracións dos milagros, un terceiro libro que explica o traslado do corpo de Santiago a este lugar, un cuarto libro que a venida de Carlomagno, que pon isto en comunicación con Europa, e o quinto libro que é como unha guía turística, de unha guía para os peregrinos, señalado, e despois un apéndice musical importantísimo que supón o máis importante da historia da polifonía na historia da música. Que lle pareceu a traducción ao galego que apareceu este ano do Códice Celestino? Eu fixen a introdución, fixeronme ese honor, a introdución é miña. A mí parece que fixe unha labor moi máis, porque se trata, porque aquí o peligro é que as traducións ao galego que se faigan do castelán, ou que se faigan de outras traducións. A veces preséntase como traducións de unha obra alemana, traducións que son dunha traducción francesa ou dunha traducción italiana. Que fixo, que é un profesor de latín do Instituto de Lugo, agora xa jubilado, pois é un bon latinista, e, por tanto, a traducción de Moralejo ao castellano é excelsa, é soberana. Días de días sempre dice que é unha traducción excelente. Pero este, o traductor, eu creo que foi directamente ao texto latino e compulsou no todo. Pareceme que é unha traducción moi concienzuda. Podemos decir si habría habido alguna copia anterior a esta, pero todas las copias existentes hoxe dependen deste volumen. O sea, si este foi copia de outro, é outra cuestión. Pero que todo este, por ejemplo, o Códice de Salamanca está copiado de aquí, o Códice, pero además está completamente historiado, xa no século XII, porque entonces todos os monasterios andaban a caza de cousas destas para enriquecer a biblioteca. Aquí veu Arnaldo de Ripoll, un monxe de Ripoll, xa veu no século XII e copiou isto. Que copiaban o que lles interesaba, non? Por iso falase do Parvos Codis. Por exemplo, os que viñan de outras partes interesaba copiar os milagros, as lendas, as traslacións. En cambio, toda esta parte primeira interesaba moitos menos. Prácticamente prescindían. Copiaban a traslación, copiaban todo eso. Por eso, si este libro, por ejemplo, se prescinde da primeira parte, redúcese a un libelo. Por eso, Díaz de Díaz fala dos libelos que hai, por ejemplo, unha copia que hai no Vaticano, outra que hai en Salamanca, outra que hai en Lisboa, outra que hai en, como se chama, en Pistoia, etcétera, etcétera. Pero son copias, por ejemplo, do Turpín, dese aisladamente hai 150 copias medievales, polo menos, non? Isto hai que distinguir un archivo e unha biblioteca. Un archivo son documentos manuscritos, non? Unha biblioteca
se usan libros predominantemente impresos, aunque también puede haber manuscritos. Pero esto prácticamente es historia de la catedral. Por ejemplo, aquí tenemos actas medievales. O Cabildo é a institución de Galicia que ten mellor documentados os seus actos. Aquí pues, están as actas capitulares desde mediados do siglo XV, día por día. E, por certo, os primeiros tomos están en galego, porque a finales do XV xa se redactan en castelán. A partir de aí, sin imposición de naide, pero os dous primeiros tomos están en galego, ¿no? E depois toda a documentación medieval antigua está en latín ou en galego prácticamente toda, ¿no? De modo que, o sea que están as actas capitulares, están os libros de hacienda, de administración, libros que responden de propiedades, libros que responden de fundacións, libros todos que responden de personal, cartas, etc., nombramientos, oposicións, etc., contabilidad, libros de contabilidad, de hacienda, de cuentas, de justificantes. Esto, esa sala, e despois, debaixo, aquí estamos a altura do segundo piso, o sea, o rectorado. Despois, debaixo desto, temos dos, tres, cinco salas máis, todas xeas de documentos escritos que se van. E despois, en unha pequena cámara forte, está o calistino, e xa os tumbos medievales de documentación máis importante, que iso parece nun pequeno recuncho, está o mellor archivo musical de Galicia, ¿no? E pois agora isto está aberto a toda clase de investigadores de todo tipo. Vamos, isto podemos salir por outro lado para que vexades un pouco a extensión deste archivo.